Citámonos con parte da Coral Xuntanza de Meis no local onde ensaian. Dos 42 membros da formación, case 20 acuden á nosa chamada para contarnos como se viven 30 anos de traxectoria musical. Esta é unha coral que se fundou porque había o que era no ayuntamiento sete coros parroquiales. Entonces un día xuntámonos todos tratamos de facer unha coral. Sen tempo que perder, aproveitan a nosa visita para facer un pequeno ensaio. No ambiente, boa sintonía e moita complicidade, porque ante todo son unha gran familia. Aquí é como unha familia que estou encantada da vida. Eu veño os jueves, non me dá chegado jueves para vir. Estou super contenta, somos máis que unha familia. Somos amigos, pero somos como se fóramos unha familia, porque todos nos levamos moi ben, divertímonos todos e facémoslo de maravilla. Boa parte dos membros son de Meis, pero aquí as portas están abertas para todo o mundo. De xuntanza forman parte veciños de Ribadumia, Meaño, Pontevedra ou Marín, por exemplo. Algúns deles levan dende que naceu a coral, outros foronse sumando aos poucos. A última fichaxe hai só un mes. Levo aquí, pois, un mes, máis ou menos. Recibíronme de maravilla, con aplausos e todo. Aquí foi un encantador. Certo ou non? Ah, sí, ves. Asegúrannos que formar parte da coral engancha grazas á paixón que senten pola música. Pois a min cantar apórtame máis que comer. A min dimen agora, ou cantas ou comes. E canto. Paso sin comer todo o día. Me aporta alegría. Eu, se nacer ahora, sería artista. Non son artista porque non tuve ocasión, porque eu era unha nena así pequena e sempre cantei. Para min é como unha terapia. Vir aquí, a veces no inverno, é verdad que costa moito, porque salir da casa de noite e tal, pero ao final, cando ves, bueno, aquí pasámoslo genial. A Coral Xuntanza presume ademais de levar o nome de Meis por todo o mundo, coa lembranza aínda da gran viaxe que fixeran no 94 para cantar na Argentina. Por España e Portugal xa perderon a conta das actuacións que fixeron. A última fora de Galicia foi o ano pasado en Lanzarote. A seguinte, dentro de uns meses, tamén as Canarias. O ano pasado fomos a Lanzarote, ao Centro Galego de Lanzarote, despois fomos a Asturias cantar. Este ano temos para maio ir ao Centro Galego de Gran Canaria. Pois estuvemos en Oporto, estuvemos cantando a misa dos españoles en Fátima. Pero antes desa viaxe teñen este sábado unha cita moi importante. Coincidindo co seu 30 aniversario, o Concello homenaxeará a coral cun dos galardóns da sexta edición dos Meisinos do ano. Creo que merecíamos un reconocimiento. É super agradecidos, super contentos de que chega o sábado e que nos faga entrega dese merecido reconocimiento. Unha alegría moi grande por nós, por os coralistas e pola directora, que a directora sin nós non é nada, pero nós sin ela tampouco. E aproveitan este momento para facer un chamamento a novas voces que se incorporen á coral, convidan a todo o mundo a chegarse e probar, porque, segundo aseguran, unha vez que probas, xa non queres marchar.